Na cidade termal de Ourense, onde a historia flúe tan libre como as súas augas, naceu unha lenda no campo da medicina e do galeguismo, o doutor Carlos Guitián. Estamos en presenza dun médico moi cualificado polos seus saberes científicos, pero ademais polos seus saberes humanísticos. Esa rama que hoxe botamos moito de falta nos profesionais da medicina. Alumno do recoñecido doutor Jiménez Díaz, especializouse en uroloxía, converténdose nun pioneiro da cirurxía urolóxica endoscópica. E despois foi xefe de servicio de uroloxía do Hospital Provincial, que dependía da Diputación. Pois, bueno, ali introduciu técnicas moi innovadoras. Estuvo a nivel estatal dos punteiros de introducir algunhas técnicas como a cirurxía endoscópica transuretral para a resección de próstata e bueno, ali fixo unha medicina, unha uroloxía moi punteira. Operacións que había que abrir antes, como a da próstata, que era moi corriente antes tamén, que pasa que hubo unha evolución moi grande. Cando empezaron a operar a próstata, hai que ir a operar, primeiro abrían e despois deixaban aberto uns días, dous ou tres días, e seguían operando, facendo probas, claro, porque era unha novedade aquilo. Despois abriuse e eu cheguei á época de que abría e se facía un solo día. Pero cando estaba, despois o primeiro que fixo, chegou unha técnica que era nova, que era a endoscopia, que era operar sin abrir, por medio da uretra. E cando chegou esa técnica, pois leín un libro do doutor Don Luis Cifuentes de Madrid, que era un home extraordinario. E acerqueime ao hospital del, que era da Beneficencia, e despois acerqueime a él e dixenlle que había lido o seu libro en un día, lino, un libro bastante gordo que teño aquí, pero moi ben escrito, moi precioso, un libro precioso. E dixenlle a ver se me podía aceptar como alumno, porque eu quería aprender a técnica esa que me pareceu moi ben, e quedou así pensativo e díxome, bueno, pero advierto que esta técnica es más difícil que la otra, que la abierta, la cirugía abierta, porque se ve directamente, y esta no se ve, hay que mirar por un aparato que no existe aún para el aprendiz. Y dije, bueno, usted déjeme, me deja estar observándolo. Y resulta que empezó sí. Y entonces puso a mano na barbilla y díxome, mire usted, su técnica es mucho más difícil que la otra, y además hay que ser un poco escultor. Y dije, pero yo soy escultor. Yo soy escultor. Entonces sí, entonces tiene muchas ventajas. En esta maqueta se trata dunha hipertrofia de próstata. No ano 1970, a súa visión levouno a rodar unha película en 8 mm sobre esta especialidade, abrindo novos camiños na medicina. De corte, con la óptica, hasta la cavidad vesical llena de agua. Desde 1967 vinculouse á Agrupación Cultural Auriense, trabando amizade con destacados galeguistas da época, Otero Pedrallo, Cuevillas, Ferro Couselo.
Non só formou parte da agrupación cultural ouriense, senón que foi un dos cofundadores, incluso creo que tuvo sempre bastante tempo cargos directivos, vicepresidentes, estuvo bastante implicado inicialmente. Despois, nos anos 70 e pouco, 73, 72, 74, a agrupación cultural de Ourense que reformouse, colleu novos bríos, entonces il foise apartando un poquinho ao lado, estuvo aí, pero xa deixou, digamos, a primeira fila da eso. Entonces, aí fixo, claro, un papel importante, porque daquela, só en Ourense, desde o punto de vista galeguista, só estaba a Asociación Cultural Auriense. Despois, pero xa nos anos, a partir dos 72, 73, 74, xa empezaron a formarse moitas asociacións culturais de renombre, como foi a Brente de Ribadavia, a Bantar do Carballeño, incluso Macedo dos Cabaceiros, moitas asociacións que houbo, Urcigurros na Rúa, moitas asociacións que houbo por aí, que se crearon aí nos anos 74, 75, 73, por esa tal. Entonces aí foi onde foi a eclosión da actividade cultural galeguista na provincia de Ourense, pero daquela estaba reducida efectivamente a Ourense, e a Ourense foi un referente para todos os que en algún momento traballamos nestas asociacións culturais para facer algo e asesorarnos con eles, que nos orientaran, esas cosas. Entonces, il como precursor, digamos, ou activador cultural, tuvo unha importancia moi grande. Tiñamos no Xesús Ferro Couselo, daba unhas clases, aínda que estaba enferma a veces de pulmón, non sei, que tiña enfermedad pulmonar, daba clases de arte, e con proyeccións de diapositivas e tal. Con Cuevillas tuve moita amizade, e Cuevillas a mí entusiasmou. Era un home fora de serie, Cuevillas, era boísimo, e tiña unha inteligencia e unha memoria, empezaba a falar da familia grega conocida e tal, e non só falaba desa personalidade, senón que falaba dos sobrinhos, conocía todo o mundo, como se estuvera ahora, unha cousa tremenda. Eu estaba palmado. E despois as costumes que tiña Felipe II, que orinaba 2 veces de noite, cosas así. Pero uns detalles, será posible este home que sepa todo, que sabía, bueno, eu conocín ali unhas personalidades moi grandes, conocí a Vicente Risco ali con el, despois a Bouza Brei tamén, que iba por ali. Foi nun congreso médico en Cataluña onde a semente do galeguismo xermolou no seu interior, preguntándose por que na súa terra non se falaba con orgullo a lingua galega. Cando fun a Cataluña, dicen, carai, este é un pobo con personalidade, porque ali falaban todos, as monxas, carai, que cousa rarísima, que aquí falasen as monxas, porque ali as monxas que estaban no hospital falaban, e os curas, e as monxas, e todo, normal. Entón dicen eu, por que aquí na miña terra, en Galicia, non se fala en galego? Pero xa estaba antes coa concienciación de galeguismo. Desde ese momento adquiriu un firme compromiso coa defensa da lingua e da cultura galegas, tomando a decisión de corrixir os topónimos deturpados ao castelán, primeiro na provincia de Ourense e logo por toda a xeografía galega. O doutor Guitián iba con un bote de pintura e con unha brocha, non? Sí, non había sprays antes. E pasoulle algunha cousa curiosa mentre facía isto? Pois, non, porque non me colleron. Se me chega a policía a coller, sí que me pasaría, porque é na época de Franco. Eu sabía que me arriscaba. Tiña que levar un botiño de pintura
porque non había sprays, e unha brocha, e tiña o coche todo cheo de pintura por dentro. Pasábamos por diante del pobo de Castelao, Rianjo, isto non podo consentir. Entonces levaban, era un letrero moi grande azul, e despois as letras en blanco. E levaba dous botes, un azul e outro blanco, claro, no coche. E tiña o coche embadurnado, todo. Puña Rianxo, unha X. E ao día seguinte, o alcalde, o cabronato do alcalde, collía e poñía Rianjo. E borraba, e estábamos así en unha guerra tremenda. E a miña muller a veces me acompañaba de noite e dixe, oye, como vou eu solo por aí? Van a sospeitar, se ven comigo. E foi comigo. E poñía pero eu iba tranquilo porque, claro, parecía, oiga, que fai usted solo por aquí. Aquela época, recordará, era a época dos autoadhesivos, aquelo que iban nos coches, falemos galego. Eso foi vindo unha vez miña muller e eu de Vigo, un viaxe de Vigo, tiña uns 600, e viña así, non viches un letreiro aí que fala galego? Pois non, non vin, non. Pois podía, fala galego, pois estupendamente. Eso, para facer un afiche desos dos coches é estupendo, dicen eu. E entón cheguei a Ourense, o día seguinte fun a imprenta Tanco, que estaba en frente da Ibensa, era moi conocida aquí en Ourense. Encarguei 100 afiches desos que había que pegarlos e tal. Falemos galego en negro, eran así, dese tamaño, máis ou menos. Para poñer nos coches, na parte de atrás. E encarguei 100. Fun a Ourense, contei a cousa. No, repartín primeiro, todo o mundo encantado por poñer uns afiches. E despois tuvemos unha reunión e o Salvador Rey, que era o intelectual dali, da Ourense, dixo, era moito mellor facer uns que se pegan directamente, e ademais incluso facelo en colores, e para min que debía ser azul da bandeira, do color da bandeira. Unha actitude de profundo compromiso ético coa causa de Galicia que non somente quedou nese aspecto. Arriesgueime como me arriesguei a pintar tamén de noite, carai, porque eu arriesgado nese... Para min era máis importante o galego que eu, e que se impuxera o galego. Entendíase que unha persona defendera o galego, que dicía, bueno, isto ten que ser en galego e tal, pero de aí a dar o paso, a facelo, no ámbito da medicina era complexo, porque os colexios médicos, cando xa só oírte falar unha palabra en galego en público, en privado non pasaría nada, pero en público víante como raro, como un bicho raro. Dice, oi, que raro esta persona. E el tuvo grandes problemas por ser coherente no galego, incluso na medicina privada perdeu clientes por a súa coherencia lingüística, non? A súa militancia activa viuse reflectida cando en 1969 foi detido por secundar a proclama Viva Galicia Ceibe a saída da misa de Rosalía en San Domingos de Bonaval, en Compostela. Ti podes contar aquela anécdota daquele incidente? Me detuveron a mí ese día. Pasei por diante de un tipo cabeza rapada, así, tiña o pelo así cortado, estilo nazi. Tiña unha cantidad de coches de policía, había... Pois, vamos a dicir, unha misa de Castelao, Rosalía. E unha cantidad de coches. E entonces, a salida, creo que estaba autorizada a cantar o hilo galego, estaba autorizado. E viñan uns da coral de Vigo.
dunha coral que tiña o Padre Seixas, sí. Aí tiña Padre Seixas. Das misas en galego, en Vigo. Pois empezaron a cantar o himno galego. Ondas do Mar de Vigo. Empezaron a cantar o himno galego, puxeronse nerviosos os policías e empezaron a porrazos. E entón unha voz por ali, vive Galicia, non se sabe quen foi. E empezaron a pegar, e a miña muller que estaba en outro sitio, estaba a subir as escaleiras por ali, e dice, non hai dereito, non sei que dixo, cállese señora, se non quere llevar tamén unos porrazos e tal, dixeronlle. E a min pasou por ali un home maior, de pelo blanco, para min era moi bello, claro, porque era moi xoven. Dixo, encarouse co policía aquel nazi e dixe, esto es una vergüenza, iba a salir en mi país. Todo esto nos periódicos de mi país, es que soy suramericano. E dixo unha frase, a meus americanos paso yo por debajo de tal. E entón dixenlle, oiga, lo menos que puedo ter é educación. A ver, a documentación deste pájaro é usted, que coño. E entonces, ale, a comisaría. E colleron un tío, puxeme un fusil aquí na barriga al coche. E subí ao coche, e cando cheguei ali no coche estaba o Illa Couto, que non o conocía. E dice, hombre, moito gusto en conocerte, pero claro, nesta ocasión non. Pois sí, conocíno ali. E procesáramos o Tribunal de Orden Público, pero hai unha sentenza absolutoria moi curiosa, porque sostén o Tribunal que dicir Viva Galicia Ceiba era unha expresión de sentimento e non unha expresión política, non? Eu creo que era unha sentencia motivada, non? Naquel momento. Foi precursor no uso do galego no eido sanitario, emitindo informes e receitas en galego tanto na súa clínica privada como na sanidade pública. Por que os médicos non receitan en galego, tendo o precedente seu? Ai, porque a maioría non son pro-galeguistas, son anti-galegos, a maioría, desgraciadamente. Cousas como eu e outros poucos máis, pois éramos unha excepción. O seu humanismo e profesionalidade fixeron que o xubilarse donase todo o equipamento da súa clínica a Cuba, facendo varias viaxes para operar e ensinar de xeito totalmente altruista a súa técnica na especialidade de uroloxía. Revela claramente que o que estábamos falando antes da súa disposición a axudar e doar cousas que podían ser útiles noutro lado, o sea, iso entronca dentro do que falábamos antes do seu humanismo. Entonces, pois, bueno, non me extraña, eu tiña oído este feito, pero non me extraña que fora así, porque ele era así de colaborar e de axudar todo o que pudera. O seu humanismo tiña moito tamén que ver ca forma de entender Galicia e ca forma de defender fundamentalmente a lingua e a súa cultura. Unha cousa que era, hasta certo punto, un pouquiño sorprendente, ou, bueno, sorprendente non, pero pouco frecuente en médicos que tiñan formación cirúrxica. Normalmente, na tradición galega da medicina, sempre identificamos o humanismo médico relacionado con medicina interna, medicina de familia, cousas dese tipo de medicina clínica, pero, sin embargo, deixamos ao lado outros que houbo cirurxáns como Baltar e xente destas que efectivamente tiña un humanismo moi claro, pódense introducir no tema de médicos humanistas. Nomeado Irmandiño de Honra pola Irmandade da Sanidade Galega, o doutor Guitián deixounos un legado de amor inquebrantable por Galicia.
Carlos Guitián, cando lle propuxemos entrar en Isaga, il desconocía o que era Isaga, porque, bueno, xa era unha persona daquela pois, que tiña os seus anos, estaba un pouquiño desvinculado do mundo de Isaga, pero a verdad que encantoulle cando se enterou de que había un grupo de profesionais da sanidade, non só médicos, lógicamente, que tiña esos obxectivos para humanizar e galizar a práctica clínica da medicina e da sanidade en conxunto. Entonces, era efectivamente un médico humanista moi a ter en conta, e penso que na súa actividade profesional demostrouno unha como atendía as persoas, e outra, co seu compromiso no caso do idioma, que foi das primeiras persoas, probablemente a primeira persona na provincia de Ourense que fixo historias clínicas en galego, que fixo informes en galego, e que incluso facía recetas en galego. Moita xente só o conocía que facía recetas en galego, porque claro, non vía o que le escribía, non sabía que escribía ao mellor en galego as historias clínicas, ni se imaginaba se ao mellor que se pudera escribir unha historia clínica e un informe en galego. Entonces, desde eso, pois foi unha persona moi adiantada ao seu tempo, porque, bueno, despois nos anos finais dos 70, principios do 80, pois, bueno, xa a cousa estaba distinta, entón xa éramos moitos os que escribíamos en galego e facíamos todo en galego, pero naquil tempo realmente, aparte de raro, que a población o consideraba raro, moito máis nun ciruxán, nun urólogo ciruxán. Na súa longa traxectoria vital, recibiu moitas homenaxes polo seu apoio á lingua e á cultura galegas. A Asociación Cultural Auriense entregou un premio que teñen Brais Pinto, que lle entregaron o ano pasado, uns meses antes da súa morte, onde xa... Pero, bueno, moi ben, porque os reconocementos en vivo están moi ben, se poden, e penso que lle agradeu moito, como tamén lle agradaron outros premios houve outros homenaxes que se fixeron, por exemplo, un deles no ano 1917, que daquela ainda estaba no apoxeo, aunque tiña 90 anos, estaba perfecto, que se lle fixo no Liceo, onde participou, deu o apoio á Irmandade de Sanidade Galega e ao Colexio Médico, bueno, houve un apoio xeralizado e tal. E tamén nese mesmo ano, a Insua dos Poetas, na Festa da Palabra, que celebra todos os anos no mes de xullo, deulle o premio que suele dar sempre 7 premios ás distintas actividades e creacións culturais, e el deronlle no 2017 deronlle o premio por activista cultural por defensa da lingua galega. Un premio no que il falou ali desde o escenario moi ben acollido por os participantes ali, porque il puxolle moita emoción e contando parte da súa vida do que fixera por a cultura galega. A súa última vontade foi que o seu cadaleito fose acompañado polo libro Sempre en Galiza de Castelao e pola bandeira galega como testemunha poderosa da súa vida dedicada á terra que tanto amaba. Ao longo da súa vida, o doutor Carlos Guitián sementou unha mensaxe eterna, a importancia de preservar a nosa cultura e a nosa identidade. A súa historia é un chamado a todos nós para sermos gardiáns da nosa lingua hoxe e sempre.